Onte, Abel Caballero volveu practicar a súa soberbia autoritaria ao pretender indixitar a persoa que relevará a Luís Espada á fronte da valedoría da ciudadanía do Concello de Vigo. Estamos diante do intento dun dedazo escandaloso e antidemocrático. En primeiro lugar, pola falla de respeito á corporación municipal que volve demostrar o alcalde. É inaceptável que os grupos da oposición nos enteremos da renuncia do actual valedor a través dos medios de comunicación e aínda máis inaceptável que se anuncie unha proposta para nova designación sen tan sequera informar a Xunta de Portavoces. Compre lembrar que a figura do valedor da ciudadanía foi creada en 2002 polo impulso dun goberno liderado polo alcalde nacionalista Lois Pérez Castrillo e que a designación do señor Espada foi acordada polo Pleno coa unanimidade de todos os grupos políticos. Desde o Bloque Nacionalista Galego cremos que a designación dunha nova persoa para se situar á fronte da valedoría e da súa adxunta ou adxunto ten que ser dialogada, consensuada entre todas e todos co obxectivo de lograrmos de novo un acordo unánime que blinde, dende o respeito á pluralidade, a súa independencia e a súa capacidade de acción. Esa deberá ser a maneira para abordar a primeira remuda neste cargo en 22 anos. Temos que lembrarlle a Abel Caballero que a designación de novo valedor ou valedora é unha competencia do Pleno e non do Goberno municipal. Así o establece o seu regulamento no artigo 8, onde se sinalan as condicións e os requisitos que debe reunir a persoa que asuma este cargo, sinalando, en primeiro lugar, que deberá actuar con independencia, con imparcialidade e con obxectividade. Neste sentido, o regulamento é tamén moi claro ao establecer que a condición de valedor ou valedora é incompatível con todo mandato representativo, con todo cargo político ou actividade de propaganda política, coa afiliación a un partido político ou o desempeño de funcións directivas nun partido, nun sindicato ou en asociacións empresariais, co exercicio da carreira xudicial ou fiscal e tamén coa permanencia no servizo en activo no Concello de Vigo e os seus organismos públicos del dependente ou participados por el. Sen desprezarmos a acreditada trayectoria profesional e os méritos e dende o absoluto respeito persoal á señora Dolores Galobar, temos que sinalar que é evidente a súa clara vinculación co Partido Socialista que goberna na nosa cidade con maioría absoluta e pola que foi elixida deputada no Congreso, como tamén é manifesta a súa afinidade persoal co alcalde. Estas condicións crean enormes dúbidas de que poidamos confiar nunha valedora que actúe con plena independencia, con plena imparcialidade e con plena obxectividade. Dende o BNG, en ningún caso podemos aceptar que se intente subordinar a valedoría da ciudadanía ao grupo de goberno. Por outra parte, temos que advertir, e así o trasladaremos formalmente ao alcalde, que este nomeamento vaise producir nunha situación abertamente irregular por causa da decisión ilegal do goberno de Abel Caballero de se negar a constituir a Comisión Especial de Suxestións e Reclamacións do Concello, a pesar de ter carácter obrigatorio segundo o Regulamento Orgánico do Pleno. Compre sinalar que a valedoría está definida precisamente como órgano de enlace e colaboración desa hoxe inexistente Comisión Especial da que ten que facer parte e na que debe dar conta da súa actuación co conxunto da cidadanía tal e como se recolle no seu regulamento. Esta situación ten sido reiteradamente denunciada polo BNG, demandando a posta en marcha desta Comisión Especial para poder exercermos unha verdadeira e efectiva supervisión e fiscalización da Administración Municipal e, sobre todo, para atendermos as numerosas queixas e demandas da veciñanza que desde o inicio do presente mandato xa son máis de 15.000. Desde o Bloque Nacionalista Galego cremos que a saída do señor Espada deberá abrir unha nova etapa na valedoría. Unha nova etapa na que esta figura tome un novo impulso e exerza con maior forza a súa labor de defensa dos dereitos e dos intereses da veciñanza perante a administración local, toda vez levamos desde o ano 2017 sen que o valedor teña o seu informe anual diante do Pleno para dar conta das súas actuacións e trasladar as súas recomendacións para o mellor funcionamento da administración local.
Como xa temos defendido de maneira reiterada diante dun goberno municipal que insiste na xordeira autoritaria, na súa falla de diálogo co tecido asociativo e na desatención das demandas veciñais, é máis necesario do que nunca que a valedoría exerza as súas competencias e compareza diante do pleno que a designa e da que é comisionada. Por iso, instamos dende o Bloque Nacionalista Galego a Abel Caballero a dar marcha atrás, a rectificar e a abrir un proceso de diálogo real con todas as forzas políticas con representación no Pleno para acordarmos con consenso e a ser posible de maneira unánime unha nova valedoría que sexa útil para Vigo, para o conxunto da cidadanía de Vigo e non só para o PSOE. Para iso, Caballero ten que deixar de confundir a súa lexítima maioría no Pleno cunha monarquía absoluta a nivel municipal, na certeza de que en democracia non caben decretos reais.